temos con nós a Inés Salvado, profesora de galego nesta Escola Oficial de Idiomas da Coruña durante 34 anos, non? Ata a súa recente xubilación. Nacida en Boqueixón, un municipio moi preto de Santiago, foi unha das primeiras profesoras de galego e instruiu probablemente a moitos mestres e mestras na Escola de Magisterio da Coruña antes de incorporarse a esta escola. Pois nada, pois benvida, Inés. Moitas grazas. Encantada de estar convosco de novo. Moi ben, pois benvida de novo. Hola, Inés, que tal? Encantada de terte nos. Ah. Contaba Rafa que naciches en Boqueixón, nun ambiente galego falante, foches unha nena galego falante, por suposto. Lembras cal e como foi o teu contacto co castelán? Sí, claro, eu lembro como foi o meu contacto co castelán, eu lembro cando sabía falar castelán, o que non lembro é como aprendín, porque eu creo que xa vos contei que aprendín, fun alfabetizada na casa, a escola quedábanos preto, pero houve un ano en que a mestra era moi maior, xa fora a mestra de miña nai, tiñamos moi boa relación con ela, de feito era moi amiga da familia, pero non estivo, porque estivo doente, estivo un ano, foi o ano anterior a xubilarse, non estivo. Entón, a min, que xa me ensinaran a ler, eu xa sabía ler, pois seguiron ensinando na casa. Ensinaronme en castelán. Entón, eu aprendín a ler, a escribir, eu sei que cando cheguei á escola sabía ler, escribir, sumar, restar e falar castelán. A mí nunca me berrou a mestra por non falar castelán. Estudaches o bacharelato? Estudei no Santiago, nun colexio privado, Dona Enma. Ajá. En castelán, por suposto, aí xa lingua única o castelán. Santiago, non falabas nada de galego, digamos, no que pois eso, coas amizades ou en algún contexto, ou con xente que ao mellor si falaba ou tal. E falaba galego na casa. Eu estaba con familia, falaba galego na casa. Falaba galego coas amizades da familia. Había ao lado unha familia que era moi amiga, había un creo, había xente. Con esa xente eu falaba galego. Logo, no colexio falaba castelán. E logo, cando ia a Boqueixón, falaba galego con todo o mundo. E logo, cando xa cheguei á universidade, as cousas empezaron a cambiar porque había xente que xa falaba galego, había profesores que daban as clases en galego, e eu incorporeime a iso, empecé a falar galego outra vez con naturalidade porque eu falei galego toda a vida. Ese aspecto, digamos, non é moi diferente de outras vilas, de outras grandes cidades. Ou sí? Naquel momento era así, igual, pero logo máis adiante xa non era igual, porque despois empezouse a falar moito galego en Santiago, na rúa, no ambiente universitario, entre xente nova, cousa que na Coruña non se facía. De feito, eu notei un choque moi grande cando cheguei de Santiago a Coruña no ano 77, un choque grandísimo, porque aquí non falaba galego ninguén na rúa. Claro, era moi distinto. En Santiago sí, en Santiago falabas galego, era un prestixio falar galego. En cambio, aquí na Coruña, se chegabas falando galego, supoñíase que non sabías falar castelán, que viñas dunha aldea remota onde non falabas castelán. Ninguén pensaba que unha persoa que puidese falar en castelán e que tivese unha carreira ou que tivese unha formación falase galego. Sorprendía moitísimo. Digo, o sea, nese aspecto creo que o mellor Santiago é un sitio especial, non? Digo, bueno, refírome, non sei, ou é común a outras vilas menos grandes. Digo porque eso, non sei, Ferrol, Vigo, Coruña, digamos que hai un patrón bastante parecido, non? Pero o mellor Santiago, o que diste, porque ademais houve unha evolución, pero que me diste, non houve un momento en que non se falaba nada e despois que se empezou a falar moito máis. Sí, eu penso que Santiago é un pouco especial. Home, non sei moito o que pasa noutros sitios. Sei que en Lugo, por exemplo, se falaba máis que aquí na Coruña. Que se falaba bastante máis. Eu non sei, as estatísticas din que Ferrol é o sitio onde menos se fala, que na Coruña que se fala máis que en Vigo ou que en Pontevedra, por exemplo, cousa que chama a atención, porque sempre se di a Coruña que non se fala. Non, na Coruña falase máis, polo menos é o que din as estatísticas que eu coñezo, que se fala máis que en Lugo, que en Vigo e que en Pontevedra.
Onde máis é en Santiago, logo en Lugo, logo en Ourense, logo na Coruña, Pontevedra e Vigo non sei como están, e onde menos é Ferrol. Pero as cousas cambiaron desde o ano 77 do que eu estou falando, cambiaron moito. Logo outro factor tamén que pasou, algo que pasou en Santiago, pero xa máis adiante, cando a xente do rural empezou a chegar xa en masa ou en grandes cantidades aos institutos, aquí na Coruña fixeronse institutos nos arredores da cidade. En cambio, en Santiago ían os rapaces estudiar a Santiago, os de Boqueixón ían a Santiago. Hai moi pouco tempo que teñen ali instituto, e os dos arredores ían a Santiago. Entón, xa dentro dos institutos empezou a haber núcleos de nenos galegofalantes. E o resto dos alumnos dependía, uns instalábanse no galego, pasaban ao galego, outros pasaban ao castelán, pero houve unha mestura, cousa que aquí non ocorreu, porque aquí non se xuntaron nenos dos arredores cos nenos da Coruña. Foi tamén unha diferenza. Mira, tiña unha pregunta relacionada con isto que comentaste agora, Inés, que desde que chegases a Coruña, porque decías que identificabas moito o distinto prestixio que había de Santiago aquí, cando viñeches, non? Percibiches ao longo destes últimos anos ou desde que estás traballando aquí algún tipo de mellora nese sentido do prestixio do galego en Coruña? A marxen das estadísticas, digo da túa, como ti o percibiches, non? Efectivamente. Sí, hai unha diferenza. Cando eu cheguei a Coruña, sorprendía moitísimo ver unha moza da miña idade, porque era nova, falando galego. Sorprendía moitísimo. A xente quedaba sorprendida e dicía, ai, quen me diera hablar gallego como tú. Se yo hablara gallego como tú, tamén había de hablar. Decía, se falas galego ni falas castelán, pero vale. É dicir, sorpresa na cara da xente. Tamén hai que ter en conta que daquela ainda se distinguía a xente da aldea da xente da cidade, que hoxe non sabes se unha moza de 20 e poucos anos é da aldea ou é da cidade. Naquel momento sí que se notaba aínda. Entón, víante que non eras dunha aldea, bueno, eu son dunha aldea, pero instalada na cidade, que non eras dunha aldea, que falabas galego, entón, por que falabas galego? Sorprendíase moitísimo. Había outros que che dicían que non sabías por que dabas galego, pero iso porque vale, iso non vale para nada. E pouco a pouco a xente deixou de sorprenderse. Tamén é certo que tampouco che contestan en galego. A maior parte da xente non contesta en galego. Ninguén che di que me diera hablar bien gallego como tú, claro, tampouco cho din. Eles contestan en castelán e pasan. Eu creo que se prestixiou, pero daquela maneira. Prestixiouse porque é políticamente correcto falar ben do galego, eu creo. Pero as actitudes da xente tampouco non son de que estea moi considerado. Pero sí cambiou. Eu penso que hai máis xente que fala galego, a pesar de que se fala moi pouco. Hai máis xente que fala galego. Ves nalgún comercio algunha persoa que fala galego. Penso que algo vai mellorando, pero moi pouco, A verdade é que isto vai lentísimo. Non sei vos que percepción tedes, pero a miña é esa. Eu creo que un dos problemas é nos institutos o galego segue a ensinarse como se fose unha lingua estranxeira. Aínda falta moito facer para que os rapaces o vexan como unha lingua natural ou a lingua materna, mentres os plans de estudo o currículum non cambia un pouco. Esa é a miña percepción como docente de secundaria no tempo que levo, é dicir. Eu pregúntome, primeiro, por que pasa iso? Por que se ensina como unha lingua estranxeira? E logo digo o seguinte, ensínase como unha lingua estranxeira e funciona como unha lingua estranxeira, non se usa para nada. Eles din, eu sei galego, teño coñecemento bo ou bastante bo do galego, o mesmo que o din en inglés. Pero iso a que responde? Se non o usas, esquécese como unha lingua estranxeira. Todos sabemos como se esquecen as linguas estranxeiras, pois o galego é exactamente igual. Se non se usa... Eu creo que hai outra cousa importante tamén
que dicía desde a escola o ensino. Tampouco a culpa é toda do ensino. Non se lle pode botar a culpa ao ensino, nin únicamente aos políticos. Eu creo que todos temos a nosa parte de culpa. Se nós realmente queremos potenciar o galego e que o galego perdure, que teña prestixio, temos que empezar por prestixialo nós. Cada un de nós pode facer algo polo galego, polo menos falar, non? De feito, penso que no ensino ten bastante boa saúde o galego, pero é no resto da sociedade onde hai que facer moito fincapé. Se todo axuda, a cousa é moito máis fácil. Si o galego queda reducido ás aulas e non sae de aí, pois non hai moito que facer, a verdade. Pero, bueno, eu quería, así, mover un pouco a conversa, porque xa que somos todos aquí profes de escolas de, de idiomas, e Inés ten unha traxectoria moi amplia, quería preguntarte, despois de ler esa pequena biografía túa, por que decidiches moverte do ámbito universitario para vires a unha escola de idiomas? Mira, os contratos na escola de magisterio eran moi precarios. Eran un contrato, o meu era moi precario, a min custaba moitísimo manterme aquí co meu salario e non tiña ganas de seguir pedindo aos meus pais. Esa foi unha das razóns. E logo, o mundo universitario é un mundo para xente moi competitiva e para xente hai outro tipo de intereses e outro tipo de cousas nos que a mí me custa moito entrar. Entón, fun para a escola de magisterio, de idiomas, pensando que non me ia encontrar a gusto e que volvería á escola de magisterio. Tive unha oportunidade de intentalo, pero non o fixen, estaba cómodo na escola de idiomas. Outra preguntiña tamén, como era un pouco o alumnado neses anos 80, cando chegaches, e como era o departamento, cantos profesores erades, cal era así un pouco a motivación dos alumnos tamén, por que querían vir a aprender galego? Cando eu entrei estaba Lois, estaba Isolina, que é unha compañeira, non sei se algún de vos a coñeceu. Isolina Laca. Sí, eu a coñecí. Que xa faleceu. Estaban estas dúas persoas, entrei eu o primeiro ano, tiven que dar clase de español tamén. Pero claro, como tamén sou daquela xa era licenciada en galego-portugués, pero tamén sou licenciada en español, eu entrei pois tamén para dar unhas clases de español, só foi un ano. O alumnado na escola de idiomas, naquel momento había moito mestre porque xa se empezaba a dar clase nas escolas, entón os mestres necesitaban aprender galego para poder dar clase nas escolas. Había xente da administración, funcionarios, e había logo xente da rúa que, pola razón que fose, quería aprender galego. Era un alumnado moi curioso porque tiñas desde xente con unha formación boa para traballar e para aprender galego, xente que nunca estudara, que tiña os estudos básicos, co cal estaba un pouco en precario para traballar. En fin, era un alumnado moi curioso e logo o alumnado tamén viña con os intereses moi distintos. Era moi gracioso porque ás veces tiñas un mestre ou calquera persoa que necesitaba para o seu traballo e que tiña que aprender unha serie de cousas e logo viñache unha persoa que che dicía non, é que eu que me ti me ensinas non me interesa, eu veño aquí porque quero aprender as pezas do carro, por exemplo. E dicíalle, mira, que as pezas do carro eu non as coñezo, nin me importa. Entendes? Dicir, para que queres as pezas do carro? Ai, porque eu de nena ia á aldea e había un carro, chamábase, e dicir, pues que iso non o vas usar nunca. Entendes? Entón, ás veces tiñas que pelexar un pouco con este alumnado. Había alumnado moi curioso, porque chegaba a clase e discutíache as cousas. Dicíache, non, eso non é así. Non é así, e logo como é? Entón, claro, deixábalos falar ata que os metías nun xardín, non? Entón xa dicían, bueno, algo fixen mal. Ás veces eran moi divertidas as clases, non? Por iso, por esas cousas de circunstancias. E logo, houbo de todo. O alumnado foi mudando, logo tivemos moito alumnado da universidade que viña polos créditos, logo tivemos, ao final xa o coñecedes vos, moita xente funcionaria ou moita xente de docente pois para os puntos.
Algúnha xente con moitísimo interese para aprender galego, outra xente sen ningún interese. Había de todo, pero o alumnado sí variou. Esa xente peculiar, como digo eu, que chegaba ao principio, que xa non existe. Eso que decías interesante, eso bueno, es que se discutían, ¿no? Porque, claro, veía xente que decía, pero esto non sería así, que sería de outra maneira, e todo esto, esa xente, digamos, convencíalas ou eles convencíanse ou por normativización, digamos, como a levaban? Había de todo. Había xente, claro, explicábase que había que ser, que usaban unha lingua estándar, que o que dicían na súa aldea valía, ou era unha variante, ou podía dicir irmão sen problema ningún, que non había por que dicir irmán, e moito menos na súa aldea. Pero claro, o que non podía dicir era que a súa filla estudiaba biología, por exemplo, non? Que iso non era correcto. Claro, dicía, pero como vou ir ao aldea dicindo parella? Eu sempre dixen parexa. Dice, pois entenden perfectamente. É dicir, algúns convencíalos, depende, o interese que tivesen depende de moitas cousas. A mí funcionábame moi ben deixalos falar e metelos nun xardín, porque, lóxicamente, non tiña un razoamento detrás, non tiñan maneira de defender aquilo que dicían, entón dicían, pois... Pero iso non só pasaba nas aulas. Houve unha época en que todo o mundo pensaba que sabía galego. Dicía Carballo Calero, dicía que un dos problemas do galego é que todo o mundo pensa que sabe. Entón, claro, custaba ás veces leválos a dicir, bueno, iso é un castelanismo, iso hai que descartalo, non se pode dicir. Hai rexistros e logo hai castelanismos. A mí que digan irmão ou que digan outro tipo de cousas non me importa, pero eu creo que os castelanismos, sobre todo a mellor Volvoreta, pois, vale. Pero os castelanismos tipo biología ou tipo produxo, en vez de produciu, ese tipo de cousas hai que corrixilas mesmo na aldea, eu creo, porque iso non é rexistro, iso é deixar que a lingua se vaya contaminando cada vez máis do castelán. Ademais, hai algo, eu creo que todos sentimos que a xente cada vez fala mellor castelán e peor galego. Non? A xente fala moito mellor castelán agora que antes, non o percibides? E o fío disto, perdón, que pensades para todos, non só para Inés, que pensades do papel da TVG? Porque ese tamén moitas veces, antes eu polo menos como referente de lingua, e cada vez me parece que vai un pouco peor, non? Como que non hai ninguén, que hai moitísimo castelanismo, que non é un moi bon modelo de lingua. Contesto eu. A ver, a Televisión de Galicia, cando empezou, foi unha bomba. Tivo unha importancia grandísima. Dignificou moitísimo o galego. A xente da aldea vía, é que falan como a nós. É que falan como a nós. E iso, ver alguén que é un actor ou que é unha persoa importante e que fale como falas ti, e dix, pois logo a nosa lingua tamén vale para algo, non? Eu creo que nese momento tivo un papel moi importante. Logo, tivo un papel importante tamén cos nenos. Os nenos oíron galego e aprenderon. Eu recordo cando todos os nenos da cidade dicían tartaruga, non? É dicir, aí tivo un papel importante. Eu penso que tivo un papel máis importante que non aproveitou, que non foi capaz de aproveitalo ben. Penso que efectivamente ten razón, hai as series, todo o que está grabado, todo o que está lido, está correcto. Pero logo cando falan de seu, hai moitísimo que corrixir. Pero iso non é un problema da Televisión de Galicia, iso é un problema de todo o mundo. Eu creo que se fala mal, non hai preocupación por falar ben. Pensade nos políticos. Cantos anos levan os políticos falando galego e seguen dicindo había feito, e seguen dicindo produxo, e seguen dicindo... Entendedes? Se despois de 20 anos segues a dicir produxo, é que non tes interese ningún. E ese interese está no ambiente, tamén nas persoas da Televisión de Galicia. E ten moitísima capacidade
para influir na xente, porque o pobo ve moita televisión de Galicia. E, de feito, eu sempre poñía un exemplo na clase. A lingua formal, a lingua da televisión pode influir no pobo. A xente antes dicía que era gallega ou gallega e agora di que son galegos ou galegos. Pero xa esa palabra entrou e xa estaba perdida. Entón, como a esa, podían entrar outras moitas palabras. A colocación de pronomes é unha asignatura pendente, é tremendo. A min, como que crecín, vamos decir, educada en castelán, pero con pais galegofalantes, que falaban a nós en castelán como podían, pero eles tiraban e se falaban entre eles galego, o cal, é dicir, a súa propia lingua, e teñen esa sensación de que non lles pertence porque a falan mal, e non é certo. É que iso forma parte do pouco prestixio da lingua. E o que eu falo non vale, non serve. Iso pasou sempre. Sempre che dicían, non, aquí falase moi mal, onde se fala ben é en Lugo. Dicían, ou é en Santiago, ou en tal sitio. Esa pouco valorar o propio. Eu creo que entra aí, é moi normal. Pero iso ocorreu sempre. E ocorren en galegofalantes, pero por que a xente que tería que falar ben non fala ben? Creo que é distinto, Nuria, paréceme, non sei. Non estamos falando, ao mellor, nen sequera de colocar os pronomes, como ti dicías, senón de utilizar un léxico correcto, de aprender a conxugar os verbos, home, que iso é ben fácil. Por exemplo, colocar os pronomes é moi difícil, vale, conxugar os verbos non. Pero non hai interese. É que eu penso que a xente sempre di, o galego é unha lingua con moita cultura, con moita, non se pode perder, pero a actitude da xente desmente iso. Estáche dicindo, non, eu non fago nada porque o galego non se perda, porque o galego non se deteriore. E como ves o futuro da lingua galega? Hai recentes estudos que eran bastante apocalípticos sobre o seu futuro. Como o ves ti? Home, eu moi optimista non son, a verdade. Penso que mentre se dea galego na escola vai haber xente que diga que sabe falar galego. Pero cada vez fálase menos. A transmisión directa de pais a fillos xa prácticamente non se dá. E cando se dá, os nenos perden o galego na escola infantil. Estouche falando de casos concretos que coñezo. Logo poden, se na casa segues falando galego, acaban falando as dúas linguas. Cada vez fálase menos, e ademais moita xente que di que fala máis galego a mellor que castelán, habría que preguntarse en que circunstancias, porque hai xente que fala galego na súa casa, entón fala máis que castelán porque fala máis na casa, ou hai xente que fala galego no traballo, estou pensando en moitos mestres ou moitos xornalistas da Televisión de Galicia, por exemplo, falan galego no traballo, falo máis galego que castelán, pero fora de aí falo galego, é dicir, que é un uso desequilibrado. Entón, pouco a pouco, penso que, ademais, a xente que máis fala é a xente de máis idade. Canto máis novo, menos se fala. Penso que cada vez se vai falar menos, logo aí, quedará aí. De todas as maneiras, dicía Camilo Nogueira que o galego non morre, porque queda o portugués ten moita vitalidade. Entón, o galego non morre. Quen morre? Morreremos os galegos, porque, evidentemente, a lingua é unha das marcas de identidade fundamentais dos galegos. Penso eu, e supoño que pensará moita xente, entón, se perdemos a lingua, perdemos unha que nos identifica, fundamentalmente. Mira, o que se iba a preguntar precisamente sobre eso, ¿no? Antes falábamos eso da Coruña, das vilas, de Santiago, e estásme falando de Boqueixón, onde me imagino que o galego era predominante, pero ahora xa non tanto, non? Ou era... Falábase únicamente galego. Ali falaba galego todo o mundo, non? Séguese falando moito galego. E segue habendo transmisión aos nenos en galego. Pero que ocorre? Ocorre que hai algunha xente que lles fala aos nenos castelán.
aínda que non hai moito, hai bastante xente, un pouco funciona, Blestedo, sobre todo, funciona como un núcleo residencial de Santiago. Entón, esa xente xa fala castelán. Os nenos falan castelán. Mestúranse cos nenos que falan galego e ao final acaban falando todos castelán. Outra cousa, antes estaba fatal visto que alguén falase castelán. Ti non podías... Vamos, había unha diferencia, eu non sei se oístes algunha vez falar disto. Ti podías acceder, falar castelán era subir un chanzo na escaleira do prestixio. Entón, ti falabas galego, ías a Santiago a estudar e podías volver falando castelán. Se ías a estudiar, podías, porque claro, ti estabas estudando e falabas castelán. Como fose servir e viñeses falando castelán, que eran as que viñan falando castelán, como fose servir, eras obxecto de burla, porque quen pensa que castelán falan os señoritos, non sei que, non sei canto. Hoxe en día iso perdeuse. Eu podo chegar ali a poñerme a falar castelán e dirán esta toleou porque sempre falou galego, pero só iso. É dicir, xa se pode falar castelán en Boqueixón. E xa ninguén lle chama a atención. Non chama a atención o neno este fale castelán. É máis, algunhas persoas que sempre falan galego, oen que o rapaz di abuelo e di non sei que, di non sei canto, falanlle castelán. Que se parece a tradición e todo, a cultura en galego? Que papel ten, ou que pode ter no prestigio do galego, na conservación do galego? Se tivo máis do que ten agora? Eu penso que tivo máis do A que ten. lectura, Perdón? a lectura, digo, lectura en galego. Pero quen le en galego? Aquí Quen os ve clubs de lectura. os clubs de lectura, a xente concienciada. Aí, non sei, eu penso que podería ter. Quen ve unha película en galego? Xa vedes, non? Entón, eu penso que podería ter un impacto grande, pero creo que o ten relativo. Non sei que opinades vos, porque... É que cando falamos de cultura en galego case estamos a falar exclusivamente de literatura. Tampouco hai moito máis, nin xornais, nin revistas, teatro pouco. Entón, cultura en galego en sentido amplo, pues tampouco. Miras novas tecnoloxías e internet. A ver, agora con este proxecto nos... A ver, pero claro, os rapaces, as apps que usan, as aplicacións, todo iso, pois están castelano, está en inglés. En galego non hai nada. Eu para ter o meu móvil configurado en galego teño que ter o WhatsApp en inglés. Xa non... hai moitas aplicacións que ofertan catalán, ofertan éuscaro, e o galego non está dispoñible niso. Perdón, está pero moi pouquiño, non? Está o Galegram de Instagram e tes o Galegram e tes tamén o Instagram en galego. Moi pouco. É pouca cousa, pero hai aí un certo movimento. E tamén concordo con vos o da cultura, que tamén penso que falta moito ocio en galego, en xeral. Fora eso, pois cinema, tal, en xeral música, tamén música con máis proxección fora deses círculos, unha cousa un pouquiño máis ampla que chegue a todo o mundo, a xente nova, etcétera, no? Que se identifiquen, que eso é o que move moito a xente. Hai que facer unha boa oferta porque é máis cómodo o de sempre, o castelán. Entón, se tes unha boa oferta, supoño que a xente entrará por aí, pero se non hai unha oferta mellor, non, porque xa estás cómodo. Eu penso que sí, falta ocio, falta moito ocio. Falando da cultura tamén, a min paréceme que houbo un erro grande aquí, que foi desconectar o galego do mundo portugués. Eu non quero entrar na idea de se o galego e o portugués son ou non son a mesma lingua, porque iso é unha cuestión teórica que creo que non ven ao caso. Pero eu penso que, iso sabémolo, penso que todos os que temos un pouco de formación en galego, que temos un bo nivel de galego, accedemos ao portugués con unha facilidade. Con 4 cousas accedemos ao portugués. Entón, por que se cerrou ese mundo? Por que non se lles abre ese mundo aos mozos dos institutos? O meu fillo está facendo en portugués agora.
O meu fillo está en primeiro de ESO facendo portugués, pero pouco hai, hasta agora nada. Pouco hai e a parte do galego. Non vai a ser que nos contaminemos e acabemos sendo reintegracionistas todos. Pouco hai e a parte do galego. Pero eu creo que mesmo sen necesidade dunha materia como portugués, que sería interesantísimo, mesmo no galego, co galego podes acceder ao mundo portugués. Eu coñezo xente que nunca estudou, meu home nunca estudou portugués, nunca estudou galego, ele en portugués. E como a él, os alumnos podían facer exactamente igual. Entón, podían ter acceso a un ocio e a unha cultura, e non estou falando de Portugal só, estou falando, pero non sei... E non credes tamén, perdón, que ten que ver co desprezo tamén a Portugal? En certo Bueno, modo. Tamén, iso aínda segue a pasar, decir, bueno, os rapaces cando pensan en que teñen que marchar igual fora a traballar, nunca pensan en Portugal. Algúns pensan no Brasil, Así, sí. Ou pensaban, non sei agora mesmo. Sempre pensan en Europa, entón, claro, inglés, iso que, bueno, cando falamos disto, sempre lles digo que o portugués é a sétima lingua máis falada, está por encima do francés, por exemplo, que a que se oferta normalmente nos centros de ensino, poden moverse a máis sitios con o portugués, por exemplo, pero bueno, é difícil que o vexan así porque non contemplan unha saída laboral. Bueno, non sei, pois non sei se algunha cosa, ou por exemplo, non sei se tes algunha anécdota así curiosa ou... Queredes unha anécdota? A ver, eu sempre conto unha anécdota que cando me preguntabades das diferenzas entre Santiago e a Coruña, cando eu vin traballar a Coruña, na primavera do ano 78, viñeron verme dúas amigas. Unha delas estudaba filoloxía e outra estudaba farmacia naquel momento. Entre nós falábamos sempre galego e chegamos aquí a Coruña falando galego. Fomos tomar café á Mariña. Entramos no sitio, estivemos tomando café e estábamos as tres falando galego. E había uns homes, pero ia dicir uns mozos, pero xa eran xa non tiñan 20 anos, nós sí, pero eles ao mellor tiñan 30 ou 30 e pico, que estaban pasmados, non nos quitaban ollo, nós non lles interesábamos nada, pero o que querían saber era de que lugar aparecían aquelas tres mozas modernas, as dúas amigas miñas eran moi guapas, falando galego, estaban totalmente desconcertados. É que ao mellor a vos non vos fai graza, pero nos rimos tanto con esa historia, con aquela xente, que dicía, pero esta xente, que pensa? E logo, como conclusión, gustaríame facervos unha pregunta. Aquí en Galicia pódese vivir só en galego? Pódese, pero custa moito traballo. Hai que facer moito esforzo e ás veces non paga a pena, porque eu tamén lembrome dunha anécdota, unha das miñas fillas tiñan no instituto un intercambio con outro instituto de Carballo. Entón a cousa era que cando viñan os de Carballo había que recibilos en galego, non sei que, non sei cantos. E a miña filla dicía, claro, os de Carballo vían que non, o mellor non falábamos moi ben ou que fose, e nos dicían, non te esforces, podes falar en castelán. Como, non xa sabemos, non? Entón, hai que facer o esforzo. Galego non sei, en castelán perfectísimamente, sen necesidade ninguna de ter que usar o galego nunca. Meus avós eran migrantes casteláns, non se molestaron nunca en aprender galego e meus pais tampouco. E así levan 80 anos que teñen. Iso tamén é significativo, decir. Exactamente. E pódese vivir aquí en Galicia sen entender o castelán? Ui, non creo. Que vos parece? Eu diría que non. Pois isto é a sociedade que temos, eu estou totalmente de acordo. Non se pode vivir sen entender castelán, pódese vivir sen falar unha palabra en galego, e pódese falar sempre en galego, pero con moitas dificultades, sobre todo nalgúns ámbitos.
como por exemplo o ámbito da xustiza. Aí Sempre se fala un pouco, non quero alongar a cousa, pero sempre se fala un pouco do orgullo da lingua, non? Que ti vas a outros lugares como Cataluña, claro, aí hai unha gran diferenza, non? Non sei se nos falta un Ali pouco iso. existen o catalán, existen, é unha exigencia. Non é que se non lle tal, Meu irmán leva 10 anos vivindo en Cataluña, tampouco se molestou a aprender catalán. Igual está un pouco exagerado todo isto. Nin eles son tan bons e tan orgullosos, nin nos... Pero é un pouco diferente, Eu Sí, sí. das anécdotas así, recordo non hai moito tempo, unha alumna miña que me comentaba que o seu irmán que estudara non sei que cousa, pero que levaba anos traballando de camareiro nun sitio, noutro e no demais alá, e que en ningún sitio lle preguntaron se falaba galego. Sempre aquí en Galicia. Ninguén lle preguntou se falaba galego. Entrevistas en castelán, preguntábanlle se falaba inglés, pero ninguén lle preguntou se falaba galego. Entón, ese un Cataluña para un camareiro non creo que pase, Depende un pouco en que ámbitos te movas, pero para un camareiro, de feito ti ves os anuncios buscando unha empregada para o que sexa, un empregado, e dinche falar catalán. Aquí non o ves. Sí. Pero tampouco son perfectos, estou de acordo contigo. No. Sí. Pero bueno, eles supón, cando falan contigo, supoñen que ti podes falar catalán, en principio. En principio falan catalán, e a segunda tamén, e a terceira tamén, ou tal, e dixo, bueno, é que non entendo, pois por que te falo galego. Aquí ao revés, xa pode ser da aldea do lado, que falan en galego, e outra vez, castelán, e outra vez en castelán. Pero ti, pero non te falan, o sea, vamos, é complicado, porque te falan como que si eres da familia, si eres coñecido, é máis difícil, Si vas a un bar, bueno, é complicadísimo, que se falen en galego. Bueno, pois nada, vamos ter que concluir que isto é como virus, teremos que resistir. Teremos que resistir xuntos. O malo é que non hai vacina. Que se non, mira que ben. Algún alumno estaba fenómeno na escola, vacina e dalle. Nada, moitas grazas. Un placer. Encantada, Inés. Grazas a vos por acordarvos. Moitas grazas, Inés, por estar con nós e xa tomaras un café cando queiras. Sí. Cando se poida ir pola escola libremente, pois xa irei e xa nos veremos. Exacto. E seguimos falando de temas lingüísticos. E do verbo plantexar, que é unha pregunta que me quedou no tinteiro. Formular. Formular. Dicíllos os da Televisión de Galicia. E a tanta xente. Chao, unha apertiña. Grazas, Inés. Moitísimas grazas, Inés. Bicos. Un placer. Venga, hasta logo. Chao. Hasta logo,